Preto das 9 desta mañá producíase o accidente nesta estrada entre Ribeira e Olveira, á altura da parroquia de Artes. Un veciño de 80 anos manobraba para sacar o trator do seu garaxe cando foi alcanzado por un vehículo que circulaba pola estrada en dirección a Ribeira. O impacto foi tal que o motocultor quedou partido pola metade, causando danos no portal dunha vivenda próxima. Precisamente foron os propietarios desta vivenda os encargados de asistir á vítima antes de que chegaran os equipos de emerxencia. O home, aínda que estaba consciente, sangraba abundantemente pola cabeza. Foi trasladado en ambulancia ata o Hospital do Barbanza, onde posteriormente derivaron ao Clínico de Santiago. Inicialmente presentaba varias costelas rotas e múltiples contusións. Pola súa manda, a condutora do outro vehículo implicado, veciña de Olveira, resultou ilesa a pesar dos graves danos registrados no turismo. Ademais, os equipos sanitarios ata o lugar desplazáronse varias dotacións da Policía Local, Bombeiros e do GAEM de Ribeira, así como as patrullas da Garda Civil de Tráfico.